¿Quieres saber cómo Partido Popular está a tentar gañar as eleccións pola porta de atrás? Pois en menos dun minuto vouche contar dúas microhistorias para demostrarche como puxeron o seu servizo as institucións galegas a menos de dous días das eleccións. A primeira, onte xoves, a tres días das eleccións, a Consellería do Mar, gobernada polo PP, decidiu executar o pago de 550 euros a miles de mariscadores e mariscadoras, en concepto de subsidio por unha mala campaña de marisqueo tras, casualidade, a súa amplamente criticada xestión durante o desastre dos pellets. Un total de algo máis de 4 millóns de euros que, casualmente, fixéronse efectivo onte, a tres días das eleccións. Que caprichos ten o calendario, eh? E a segunda, hai apenas unhas horas, case minutos, todo o persoal médico de centros sanitarios de toda Galiza comezou a recibir SMS no seu teléfono. E, ollo a isto, a menos de 48 horas de que abran os colexios electorais, a Consellería de Sanidade, o Sergas, decidiu enviarles a médicos e médicas, enfermeiros e enfermeiras, técnicos e técnicas, diferentes avisos nos que anunciaban subidas salariais. Algunhas mesmo acordadas hai case un ano. Outra casualidade. Isto non é unha opinión, é un feito. Créense que as institucións son súas e, como tal, puxeronas ao seu servizo. Vémonos o domingo nas urnas.